Este ano sí, o Momo volve saír ás rúas de Vilanova. Despois de que o ano pasado a festa fose virtual, desta volta regresa en carne e óso e con moita forza. Como manda a tradición, o motivo da figura é todo un segredo na localidade, aínda que o alcalde xa descartaba hoxe algunhas das hipóteses que andan a circular pola vila. El momo no tiene nada que ver con la crisis de Ucrania, porque se empezó con la figura bastante antes de la crisis de Ucrania, eso se prepara con meses. Entonces, no tiene nada que ver. No vamos a decir nada más, ¿eh? Lo siento, el secreto tiene que ver con problemas máis domésticos. O alcalde fai un chamamento a veciños e visitantes a participar de xeito activo no Momo, unha volta á normalidade, di, coa que dar carpetazo aos duros tempos da pandemia. Que la gente participe, que vayan el desfile, que vayan el desfile, que tengamos una fiesta tal. Además, yo los animo, digamos, para darle punto final al miedo de la pandemia. ¿Vale? Para darle punto final al medio de la pandemia, para decir es el punto y aparte, vayamos a eso. Na edición deste ano, o popular humorista Isi será o encargado de animar a troula, actuando un ano máis como mestre de cerimonias Xacobe. Que estaremos con toda la ilusión, yo acompañado dun amigo y compañero artista de la televisión de Galicia, como es Isi, tan querido también y aplaudido, intentando poner el grano de arena para disfrutar y sobre todo para sanar muchas mentes que sufrieron durante tanto tiempo, que sufrimos, me incluyo, durante tanto tiempo, esa ausencia de las carnes tolentas del carnaval, del carnavale. Antes do Momo, a localidade tamén vai acoller este venres un baile de entroido para a rapazada. El día 4 por la tarde, a partir de las 5, 5:30 de la tarde, tenemos una fiesta infantil con todo lo que hay que tener, para que los niños disfruten y los padres también, claro, los pasen bien. Iso sí, dende o Concello fan un chamamento á responsabilidade de todos fronte ao virus, mantendo a máscara posta nos interiores e a distancia interpersoal naqueles momentos que sexa preciso.